quedastes flipando con esta toma, Mirade que túneles espectaculares vamos a ter na 3 horas de Ramirás. Cuidado, porque o que ides a ver a continuación é un dos circuitos que máis me gustou de todas as 3 horas que fixen. Ainda non vin os 3 siguientes, así que a mellor depois hai que facer un ranking, pero non o vamos a facer. Pero o de Ramirás, cuidado. Estamos no Picouto, un puebliño do concello de Ramirás, e aquí celebrarase a segunda proba da Copa de Putación de Ourense, 3 horas resistencia. E de verdad, porque hai unhas congostras aquí, hai uns camiños aquí para facer BTT que non sei xa que dicir. Hai unha iglesia aquí en Ramirás. Bueno, hai varias, vale, hai capillas, pero hai unha iglesia que visitamos, que é espectacular o sitio, porque é un sitio onde hai unhas vistas, unha zona alta, vese todo o que é Ramirás e todos os concellos de alrededor, toda esa zona. A iglesia é unha iglesia románica, se chama San Pedro de Mosteiro, construída a finales do siglo XII e principios do XIII, foi abandonada 2 veces nos anos 50, no 91, e agora forma parte dunha residencia de maiores. Mirad este carballo, que forma de L. Parece que se puxo así a propósito. Por certo, unha zona con moitas carballeiras, este circuito, En varias partes da zona pasamos por carballeira. Hai unha ruta aquí en Ramirás que se chama a Ruta das Capelas, onde vas seguindo a ruta e vas atopando diferentes capillas. Nós estuvemos na capilla de San Paio, na ermida de San Paio, que é unha zona alta do monte, é unha zona que se ve que ti unha vez estás arriba á altura da capilla, as vistas que hai ali hacia baixo, xa se vía espectacular na que estaba máis abaixo, porque aquí estamos máis altos, entonces esta zona está no monte, chegan os coches, é unha zona onde se celebra unha festa todos os anos e ten unha peculiaridade que vos vou enseñar. Ten unha fonte que sale a auga que parece que sale de dentro da pedra, tío. Un sitio espectacular, un sitio digno de visitar e con unha ruta, a Ruta das Capelas, que merece a pena facer, xa sexa correndo, bicicleta, senderismo. Despois, para chegar a outra capilla, levaronme nun quad, eso eu quedei alucinado porque a min encántame, e fomos no quad, eso era un espectáculo porque íbamos vendo todo pola falda, todo o que é o lateral do monte, había unhas vistas aí que eso mirabas para o lado, ibas no quad, ibas mirando para o lado e flipabas, víase toda a zona. Guapo o bicho este, me cago en diola. Que maravilla, macho. Chegamos co quad a outra capela, a capilla de San Adrián. Capilla de San Adrián. Nunca escoitei unha capilla con ese nome. E despois xa seguía a ruta, porque aí sigue a ruta, o que pasa que hai que collerse un día para facer esa ruta. Outra capilla destas pequeniñas que está aí metida no monte, que te quedas alucinado, con un merendeiro ali para comer. Bueno, eu teño que volver aquí a facer esta ruta inteira. Unha zona espectacular, chavales. Aquí estamos descubrindo en esta 3 horas, en este circuito de 3 horas, unhas zonas que eu volvome loco. Capela San Xoán de... Ai, porque ainda hai outra. Me cago en diolas. Un día que se ve espectacular. Vamos a ver o circuito, porque estaba dudoso se poñer o circuito xa de primeiras para que o virades primeiro, porque ides a flipar. Estaba dudoso se poñelo antes da intro ou despois da intro. Vamos ver o circuito xa de xa. Vale, salida aquí. O arco vai estar ali arriba, non? E izquierda. Que diaza fai hoxe, E a izquierda e xa terra, xa. Bueno, xa empeza ben a cousa.
está. 1300 metros e xa estamos metidos no fregado. Que guapo. Izquierda. Oh, que guapo. Abrirse a... Hostia, qué guapo. Qué guapo, tío. Ojo curva. Cuidado non irse contra o muro, ¡Buah! Vale, vale. ¡Ah, qué guapo! ¡Hostia! ¡Qué guapo! Ay, muy buen inicio, muy bo. Ahora tocará subir un pouco. Non vai ser todo para baixo, senón... Sigue picando para arriba e outro pouco. Bueno, zona que aquí se chupa o pulso en un sitio. Y dosificar aquí, dosificar porque vimos dunha subida que se pon nun sitio, tramiño moi corto de asfalto e para dentro. Buah. Zona de curveo rápido, derecha, izquierda, derecha, chicán, vale, e por lo hueco, perfecto, perfectísimo. Una zona de llaneo aquí ahora, izquierda, zona llana aquí aproveitade, ou para descansar ou para abrir gas, depende de cada uno, vale, e aquí un pequeno vai medio cortadito, e outra vez aquí no carroucho este. Vale, un pouco de agua, ten que haber polo medio. Ai, espera que eu fun detrás. Ai, mío. Aí hai que entrar por un sitio con decisión e vía. Pedra aquí. Vamos ya. Oh, qué guapo, chaval. Qué guapa con ostra esta, tío. Joder. Por lo medio vais ben. Deixala correr aquí. ¡Epa! Saltito ahí. Vale. Vamos allá. Otra vez agua por lo medio. Ahí, perfecto, perfectísimo. Vale, un pequeño paso ahí. Mirad dónde estamos metidos, chavales. Ya parece monte cerrado aquí, Mirad qué guapo. Buah. Buah, buah. Buah. Buah, aquí entre los muros, chaval. Vale. Izquierda, salimos aquí a pista. Y vuelvo a picar otro poco para abajo. Increíble. Mira, mira. Hostia. A librada. Hostia, no vin.
Ai, me cago en Dios, non vin, tío. Que... Hostia, era grande. O sea, a mellor grabou, non depois reviso. Eu de primeiras non o vi. Bueno, pico para arriba, aquí. Tienes como motos para arriba. Qué guapa que la zona, chaval. Entre os muros, é alucinante. É rápida, que guapa. Ah, esta subida tamén se tira. É corta, está aquí. Bueno, non sei se sube máis, pero bueno, por lo menos aquí respiras. Aquí xa podes respirar. Por aí abaixo non pasa o río. O río Arnoia. Bueno, o trozo da subida pode dicir que é o primeiro, que pica máis, ten máis porcentaje, depois súbese bastante ben. Recto. E aquí dereita, vale. Vale, lo veo, para dentro. Perfecto. Ah, amigo, míralo. Esa, hostia, senderito. Uno blando aquí. Carballeira. Como non? Hostia, qué guapo sendero este. Vale. E izquierda y pista otra vez, sí señor. Bueno, zona aquí recomendada para beber, comer, atacar, descansar, o que queira. Llana, ancha. Atacar depende da volta. Na primeira ainda atacas algo, depois. Depois polo carallo. A izquierda sin gran asfalto, vale. Perfecto, non fai falta nin tocar asfalto. E pista para baixo. Aquí se apretas boas. Dereita aquí. Aquí se nos traballou o jabalí un pouco. Un pequeno falso llano aquí. Dereita, vale. E aquí ven un repechito corto. Salimos aquí a pista outra vez. Dereita e izquierda. Que zona máis tranquila, macho. Dereita entre estas casiñas, vale. Vale. ¿Sí? ¡Wow! ¡Qué guapo, chaval! ¡Hostia, qué guapo! Sí, señor. Baixada rápida otra vez, sí, señor. Ai, aquí é de dar, incluso se aproveitas na baixada, tes media subida feita. Oh, saltou o pajo. Un pouco de auga, vale, polo medio, perfecto. Mañao. E outra vez o camiño aquí entre os muros. Aquí entre esta, bueno, por un lado. ¡Guau! ¡Qué guapo! ¡Guau! Me encantan estos sitios, tío. Me encantan. ¡Oh, qué guapo! ¡Qué guapo! Ojo, árbol por dentro. Vale. Por arriba. ¡Ja, perfecto! Xa por o lado, pegadiños, metede a roda que se pasa ben. Uah. Izquierda, apoyaremos ben aí no peralte, que hai como un peralte, e xa sale a bici sola. Buah, chaval, alucinante, macho. Vale. Oh, oh, vale. Vale, que o teñen preparado. Aquí, chavales, metede vos ben por aquí que non hai problema. Eu non vin, esa non xa gravei. Guau, que guapo sitio, chaval. Para. Hostia, que guapo sitio, chavales. Estamos con gosta. Aí sí, que temos que por un palé máis, por lo menos. Bueno, guapísimo, tío. Joder, qué guapo.
aquí outra vez ao puebliño. Aquí é alucinante a placiña esta, chaval. Mirad que guapo sitio, Hostia, pa' flipar, macho. Estamos aquí outra vez nun camiño, Ojito, E aquí paso por meta, non? Baixamos... Ah, vale, e volvemos por ali. Teño aquí por del. Baixamos por aquí. Vamos facer o cambio. Eu paso de volta. Vale, por aquí. E paso por meta, chavales. Flipante. Flipante co circuito que teñen aquí montado, chavales. Flipante, non o podedes perder, aquí en Ramirás. E dis que alucinados co que teñen aquí preparado. Mirad, chavales, ides a flipar aquí con unha cousa que hai aquí nesta capilla, aquí en Ramirás. Mirade pa aquí, Ides a flipar en colores. Mirade a fonte esta, Mirade de onde sale a auga. Espectacular. Fijastesvos os camiños que hai neste circuito, chavales. Isto é alucinante. As congostras, pero hai unha é altísima, que ten uns muros polos lados que eso, vas por aí metido por aí abaixo, tío. E unhas baixadas naturales, guapas. Está preparadísimo o circuito, faltan 2 semanas para a proba. Un dos circuitos máis guapos que fixen de 3 horas resistencia en todo Galicia. Vamos a ver ahora Xinzo de Limia, que é o siguiente, pero este... chapó. Así que nada, chavales, animarse a esta 3 horas resistencia Ramirás, que será o día 18. Anotade aí no calendario porque non ten desperdicio ningún. Eu se podo vir, veño. Veña, rapaces, vamos con Xinzo.